Sergio da Veiga de Logares foi un dos grandes gaiteiros da Fonsagrada e de Galicia. Era un gran paisano, un bon paisano. Conozo de, fomos xuntos a unha festa, fomos de, el de gaiteiro e eu de tocar a caixa un pouco, porque daquela verdad non había outra música, por ali que eu conozca, pois estaba Sergio, era o que amenizaba as festas. A el dedicáronlle este ano a foliada da Fonsagrada con outra gaita local, a de Brais Monxardín, e a proxección dun documental no Salón de Actos da Fonsagrada. E a hora de enfocar o documental sempre foi de entrevistas que falara a xente, de parte do equipo do documental que nunca salira, solo a xente dali, e mezclar persoas do pobo que eran veciños del, con a mellor personalidades como Mercedes Peón ou Bieito Romero, que sí que o coñeceron. Ovación na memoria do homenaxeado e as inquedanzas do grupo de mozos da Fonsagrada que hai 5 anos decidiu encher a vila de música. Actos como este organizados por xente nova que traen, que mobilizan a xente de todo Galicia, de León, de Madrid, que están hoxe en Fonsagrada, pois para nós iso tamén representa unha auténtica campaña de publicidade. A festa reservou un espazo á artesanía e os produtos autóctonos. Pois temos aquí unha mostra de produtos da zona, concretamente de Fonfría, Fonsagrada, cervexa do país, cervexa tostada, cervexa de trigo e cervexa con mel. E tamén temos moita variedade de produtos de horta, vegetais e zumes da zona de Negueira. E o caer a noitiña, foliada nas rúas e cantos e bailes nas tabernas. Estar todo o día na rúa e entrando nos bares, departindo, puidendo falar, con música que te gusta, escuitando gaitas, pandeiretas e aportando o que poidas. Porque a foliada é isto. A festa do pobo da xente que canta, que baila, sin ter que ter conocemento, senón bailar e divertirse. Ano a ano ven máis xente, a xente está encantada, a xente repite, que creo que cando alguén vai a un evento e repite é por algo. Temos que estar moi agradecidos a toda a xente de Fonsagrada, sobre todo a esa xente que desde fai 40 ou 50 anos mantén este legado e que sin eles non seríamos nadie. Orgullo de ser galegos e da Fonsagrada, o ano vindeiro máis.